Nosa Galicia é máis que toda a terra. Galicia só limita coa saudade elástica fronteira que serve para o tempo e para o espacio onde un galego está. Atopasela. Este paquete acaba de mandalo o periódico O Sil, desde Valdiorras. Hoxe é día 26 de abril. Este venres, día 29, a 7 da tarde, no Ateneu Roig, aquí no barrio de Gracia, en Barcelona, facemos unha exposición homenaxe ao Sil, por levar máis de 25 anos facendo prensa en galego, en Valdiorras, que é difícil, complicado. E para exercer de anfitrións, para recibir o Sil, que millor que o reciban ERGAC, Espazos Radiofónicos Galegos de Cataluña. Xuntos, ERGAC e o Sil. Dúas entidades heroicas. Eles, todos eles, convirtiron as súas ideas en feitos. Como diría Castelao, o verdadeiro heroísmo está en trocar as ilusións, as ideas, en feitos. Isto é o que fixo o Sil. Iso é o que fixo Florencio Delgado Gurriarán. Feitos. A prensa galega, en galego.